Responsables da Asociación de Amigos do Camiño de Inverno en Valdeorras, concretamente aquí na Rúa, tamén aos concelleiros e a alcaldesa María por darnos a oportunidade de poder asinar hoxe este acordo entre o Concello da Rúa e a Axencia de Turismo de Galicia para incrementar os servizos que presta o albergue de peregrinos da Rúa. É un convenio polo cual se van a facer melloras nas súas instalacións relativas á instalación eléctrica, tamén relativas á calefacción e tamén ao mobiliario, de xeito que a acollida sexa máis confortable para os peregrinos que se achegan e que utilizan este servizo, que, polo que nos conta o albergueiro, polos datos que temos, é xa unha infraestructura que conta no Camiño de Inverno e que está sendo utilizada, bastante utilizada dentro da afluencia que ten o camiño, que é un camiño que medra un 42%, é o camiño que máis medrou xunto co camiño portugués da costa, os dous últimos que se incorporaron á rede oficial dos camiños de Santiago, e foron o ano pasado preto de 3.000 peregrinos, 2.800 e moito, o cual supuxo un 42% máis que no ano 2010. As cousas marchan moi ben tamén neste ano 2025 e xa foron máis de 1.100 peregrinos os que recibiron a Compostela e transitaron o Camiño de Inverno, o que supón un 13% máis que no mesmo período do ano anterior. Sei que esta instalación xa foi utilizada por máis de 1.000 persoas que fixeron o camiño, e con esta iniciativa queremos que a acollida vai ser moito mellor e o servizo que se presta vai ser tamén máis aquelado por provincias e que cada vez ten máis proxección. Creemos que tamén poñer en valor o camiño e a ruta xacobea vai beneficiar cada vez máis a este concello, porque cada vez son máis as persoas que poden coñecer ou poderán coñecer a Rúa e Valdeorras peregrinando a Compostela. Para min, como lo é unha satisfacción poder colaborar neste sentido e ojalá o ritmo de crecemento siga sendo o mesmo que está sendo hasta agora. Ojalá sigamos crecendo un 42%, polo menos 10 ou 20 anos máis. E por último, quixera tamén agradecer a todos aqueles que participaron en que esta iniciativa, que é o albergue de peregrinos da Rúa, sexa unha realidade e cada vez poida estar mellor dotado. Entre eles, Abelino, que foi alcalde da Rúa e que tamén se interesou por esta instalación, e todos os concelleiros cos que eu pude ir falando, incluso a alcaldesa, nas últimas corporacións, a verdade é que sempre se mostrou un interés grande por esta iniciativa.